E por que non? Con Carlos Tresandí. Eu, como vos contei, quixen me enviei un email á Consellería Xeral do Deporte para facer do movemento de Marcos Deporte Olímpico e compuxenlle un himno a algo tan galego como o movemento de Marcos, que podría ser o himno galego do século XXI. Paisamos de Queixumes dos Piños a movemento de... E este tema, que está dedicado ao movemento de Marcos, chámase Movéndonos Marcos. A letra está ben, o título dixeno para o final, pero... e tal, vale. Incluso podedesme, se queredes, acompañar con palmas, no estribillo, no que quirades, vale. E dice así, escoitade porque é unha canción moi bonita. Se cadra foi coincidencia encontrar a Carmiña sachando na leira que está ao lado da miña. Eu andaba as patacas porque eran de cedo, e cando me viu puxo cara de medo. Achejeime correndo e pousei a eixada, e ali estaba ela ca pedra carjada. Sabes que estás movendo nos marcos, que eso non se debe facer. Sabes que estás movendo nos marcos. E guardei un monte de 20 ferrados, e agora non chega aos 100 metros cuadrados. Cando ven teu home ca fresadora, arrímalle 2 ou 3 metros pa fora. Por eso na aldea xa están todos fartos, que saben que andas movendo nos marcos. Cuidado, cuidado, que saben que andas movendo nos marcos. One more time! Cuidado, cuidado, que saben que andas movendo nos marcos.